Amicos e a Fundación Capital Energy promoveron esta xornada de sensibilización ambiental titulada Herdanza Mater a Ruta das Fervenzas, que implicou a unha trintena de alumnos do IES Poeta Añón de Outes. Hoy es un día muy bonito y muy importante para la Fundación Capital Energy. Estamos aquí entre los municipios de Outes y Mazaricos, con nuestros amigos de la Fundación Amicos, listos para estrenar o reabrir un sendero con el esfuerzo de la ecobrigada de más de 30 niños de institutos y colegios que nos han ayudado a hacer posible este proyecto. Os profesores verdes de Amicos foron os encargados de guiar os participantes nas tarefas de limpeza e retirada de residuos no sendeiro que bordea o río entre a Capela de San Paio e a central hidroeléctrica, comprendido entre os concellos de Outes e Mazaricos. Para cabo actuacións medioambientais e de sensibilización social, que é o ADN, unha dos ADNs da nosa compañía, en levar a cabo este tipo de actuacións naqueles concellos onde temos proxectos. Neste caso estamos entre os concellos de Outes e Mazaricos, onde temos varios proxectos en desarrollo. Tamén participou na xornada o alcalde de Outes, Manuel González, quen agradeceu ás dúas entidades a súa implicación na conservación do medio ambiente. Quero agradecerlle o traballo que desenvolveu Amicos na limpeza e posta en valor desta ruta que inauguramos o ano pasado aquí no Concello de Outes e que nos comunica co veciño Concello de Mazaricos, que vai por un paraxe increíble como é o das Fervenzas ao longo do río San Paio, e agradecerlle tamén a Fundación Capital Energy que tivera ben na súa labor de mecenazgo social, por así dicilo, financiar esta actividade, non?